Impulso do Goberno de Outes para rematar as obras que tiña comprometidas o anterior executivo. O alcalde sinala que tamén se impulsaron novos proxectos para atender as necesidades das parroquias. Os traballos non se deteñen e o Concello de Outes segue a impulsar actuacións de mellora por todo o termo municipal. O alcalde da localidade, Francisco Caló, apunta que na actualidade están centrados en rematar as obras que viñan comprometidas do anterior executivo. Tiñamos aí en torno a uns, cuantificando máis ou menos en torno a uns 700.000 euros ou máis de 700.000 euros de obras comprometidas que estuvemos a executar durante este tempo, obras que viñan desde o ano 2022, 23, 24, é dicir, que son obras que xa viñan de moi atrás e ao mesmo tempo estuvemos traballando na xeración de novos proxectos para atender moitísimas necesidades que hai en todas as parroquias do noso concello. Actualmente o que temos é xa solo en un ano de xestión directa co Concello a través do POS, tamén a través da Xunta do Agader e outras líneas que están saindo que salen de forma anual. Temos aproximadamente en riba da mesa son un ano máis de 700.000 euros tamén xa para executar, é dicir, é unha comparación boa, non tendo en conta que fíxese que neste último ano estamos executando proxectos que xa veñen desde o ano 2022. Afirma que este ano igualaron ese importe, polo que destaca a proxección do Concello, xa que moitas destas obras están en vía de licitación. O sea que son proxectos que se levarán a cabo pronto e aparte deso, desde logo, tamén temos que ter en conta todo o traballo que se está a desenvolver e que se está a facer para, como xa viñamos anunciando xa non fai uns moitos meses, xa fai uns meses, esa inversión que se vai a facer para a residencia para persoas con discapacidade de máis de 2 millóns de euros por parte da Xunta de Galicia, que, como xa digo, ao final recaen sobre o Concello de Outes e tamén por outro lado, a senda esta que vai unir o núcleo da Serra de Outes co Cruceiro de Ro, que tamén é outro investimento forte de 1,4 millóns de euros. Polo que a suma de investimentos é moi elevada nun ano e 4 meses que leva o seu equipo ao fronte do goberno municipal. Calo sostén que a súa filosofía é a do traballo duro e constante para seguir mellorando Outes. E os datos están aí, non? Entonces, moi contentos e esperamos que se empece a ver reflexado xa donde se ten que ver que é para o disfrute dos veciños, O rexedor outiense afirma que os proxectos que están a desenvolverse nas parroquias son importantes ao cubrir unha necesidade concreta. Polo estado das vías en moitos casos, non? Obras que se fixeron para arranxo de viais en Cando, obras que se están a facer para arranxos de viais no Freixo, en San Cosme, prácticamente en todas as parroquias ou en todas as parroquias. E logo, depois temos así algún proxecto que ensambla, digamos, directamente con outros, por exemplo, como viñamos a dicir antes, non? Temos un proxecto dunha residencia para persoas de capacidade no Cruceiro de Ro, temos unha piscina municipal e tamén temos en Ro outro pabellón, outra instalación deportiva, e creíamos que era necesario de alguna forma ter unha continuidade entre esas instalacións deportivas. Estamos a falar de que esa senda que vai unir a Serra de Outes co Cruceiro de Ro verase complementada con unha que tamén vamos a facer a nivel municipal, que vai unir a piscina municipal coa senda do río. Iso fai que a piscina municipal vai a ter unha senda que discurra aproximadamente de uns 2,5 km, 3,5 km, que unirá a Serra de Outes á piscina municipal ata o Cruceiro de Ro e a zona onde se localizará a residencia para persoas con discapacidade e a escola infantil. Creo que son proxectos que ensamblanse moi ben uns cos outros e estamos moi contentos de que se podan levar a cabo. Máis proxectos que temos para levar a cabo así de relevancia, basicamente esta senda e despois a atención e os cuidados de todas esas vías que temos no Concello que están en moi mal estado de conservación. Outras actuacións que tamén non sumei inicialmente, imagínate que é esas instalacións todas que se puseron en orden, non? É dicir, no Clube Náutico do Freixo, no Francisco Rama Fufú, fixos unha inversión para eliminar as filtracións, o pintado, a decentar aquela instalación que estaba en moi mal estado, por preto de 70.000 euros, vaise aportar un suministro de máis de 120.000 euros, o mismo se fixo co Centro de Día unha primeira investimento, esperamos poder facer algún investimento máis. Para seguir mellorando a atención ás persoas maiores, ademais de arranxar estradas que están en mal estado, outra das prioridades do seu goberno é o mantemento.
Unha das demandas máis fortes que estamos tendo é que os veciños nos piden que, por favor, que se arranxen camiños por todo o Concello e estáse atendendo porque, bueno, estánse xerando os proxectos, estánse xerando as memorias, os investimentos xa están comprometidos. Como xa digo, temos, por un lado, máis de 700.000 euros que van ir dirixidos a temas a cuestións de comunicación viaria e logo despois pois, habrá temas de sendas, tamén habrá, seguiremos traballando na recuperación, digamos, de todas as instalacións municipais que temos. Estase tamén en vías de arranxar o pabillón de Roo, polo que Calo celebrou que se este a actuar en todas as áreas.